Dos gardenias para ti, con ellas quiero decir, te quiero, te adoro, mi vida. Ponle toda tu atención, porque son tu corazón y el mío. Dos gardenias para ti, que tendrán todo el calor de un beso, de esos besos que te di y que jamás encontrarás en el calor de otro querer. A tu lado vivirán y te hablarán como cuando estás conmigo, y hasta creerás que te dirán te quiero. Pero si un atardecer las gardenias de mi amor se mueren, es porque han adivinado que tu amor se ha terminado, porque existe otro querer. A tu lado vivirán y te hablarán como cuando estás conmigo, y hasta creerás que te dirán te quiero. Pero si un atardecer las gardenias de mi amor se mueren, es porque han adivinado que tu amor se ha terminado, porque existe otro querer. Bueno, nací o 20 de 1924 de marzo, 20 de marzo. Vale. Junto a ti, son 80 anos agora, non? Entonces, nací en Vilela, parroquia de Tirán. Éramos 7, 2 homes e 4 mulleres. Era pequerrecha, andaba por todos lados, todas as veciñas, andaba por todas as veciñas, por casa das veciñas, queríanme moito, porque era Mariña a pequena, Mariña a pequena. Criei moito rapaz. Cando eu tiña 8 anos e 9 anos, estuve este día con unha a mesa a comer. E pollía, ti eres das máis vellas ou das máis novas? Non, son un día entre medio. E digo, te recordas que eu ando contigo no cobai con Cicinha María? Si, cando que me criou. Criei cantos rapaz había. Cantos sobrinhos teño? Todos criei, todos. A nosa vida que había daquela que non había outra cousa, tanto miñas irmás que eran máis vellas que min, toda a mocedade ali, ás 9 da noite, todo o mundo se recollía. A familia de papá era de Cangas, do Forte, o Ayuntamiento de Cangas. Mamá, eu recordo que era, creo que da banda do sur, para lá, que era de Lesos, pero eso non podo explicar eu. Mamá tuvo 2 familias. Un home que non o gozou, fixose mozo dela e pintoulle 2 familias. E pois se casou con ela. E pois queríanos cando éramos pequenos. Eu carrexáballe ao meu irmán segundo a agua pos barriles para lavar, porque tiña capital, sabes? Era de ali tamén de Tirán. Vivía en frente a casa de Castro Viejo, polo camiño que vai a Tirán, aquelas feiras que había ali, todo aquilo, vivían ali dentro, ele vivía ali dentro. E claro, a miña abuela, pois, non lle fixo
de que lle pintou as familias, minha abuela non fixo máis. Fixo como quería. Ele seguiu-na, despois dicía que quería para ben. Lle dicía, Pepa, eu quero casar contigo. Antes vim de mal, pero agora quero para ben. Ela non fixo nada. Non fixo eso. E criou unha, morreu. Eu te fui mamá. Minha abuela viveu toda a vida con ela. Depois casouse con papá, ou con abuela, ou verdad, con papá. E fixeron vidiña na casa, moi ben, papá era moi bueno, era patrón dos barcos de pasás, e con aquilo, xornal de elas as dúas, e aquilo querían os 7 filhos. 7 filhos querían. A máis os que non se viraron, Manuel, que foron 12 que botou este mundo. Non tiña nada, eran pobres, completamente pobres. A nosa familia foi moi pobre. Todo era a pobreza que había, aquela pobreza. Despois de mamá sí que xa a cousa se foi arreglando un pouco máis, pero claro, a familia pobre, miña nai iba a buscar fruta ao mercado e vendía nas feiras, ali naquelas pontes, vendía, cosía castañas, e vendía castañas cosidas, e todo iso. Vivimos, nós non pasamos fame, sabes? Fame non pasamos, pero vivimos pobremente. O sueldo de papá, a máis o ganaba as abuelas, e máis miñas irmáns á fábrica, e máis miñas irmáns ao xornal. O xornal non, eu era moi pequena para xornal. Eu iba para a Beja, sí, estaba con elas, e viña a merendaba con elas, sí. Traían as merendas para a Beja, o pan, o viño, e iso, ás 6 da tarde, todo mundo se sentaba a merendar algo. E pois traballabas hasta a noite, que antes a noite viña a salir. Antes da noite, xa era noite, non había estas horas que hai agora, mas non. E a América, a familia de miña abuela, da abuela, emigrou a América. E tiña diñeiro alá, era un hermano. E o pai de miña abuela era un home ruín, era un home chatuzado. Entonces, claro, esas cousas que hai, vai ali a traballa, fai aquilo, o mellor repaso, o mellor non se fía, eu ia dicir que un día Castalla mordeu nos lares, o pai, o fillo, un irmán de miña abuela, entón ele escapou para fora, e estaba solteiro, e todo ese diñeiro que ele tiña lá, estes que hai aquí, os de, como lhe chaman, os da finca esta de, bueno, home, Jesús, alabado sea, conforme entramos a finca de... Ai, Jesús, onde está a casa da cultura? Onde está a casa da cultura? Ah, sí, os Durán, sí. Ese estaba fora, tiña moito capital fora, era moito capital fora, moito capital. Entón, ese capital, ele testou para a miña abuela, e eles sabían que testara para a miña abuela, e veu-nos o aviso ese. Se morrer a miña abuela cando nos chegou o aviso de que tiñamos ese diñeiro, pero como non vivía, ainda o tío Chamadoira, o marido de a Porfiria, ainda quixo ir estar lá a América, pero todo o mundo deu para atrás, todo o mundo era pobre, cartos non había. Si, eu fui á escola, pero unha escola ali, a de Castro Viejo, aquele tinglado que había para a parte da Laundá de Carolo, que había un tinglado ali había esa, pero non facía caso de nós. As rapazas iban alá, movían ya, que era Pardo que facía, e a meixa muller, eran da Castilla, eses eran de lá da Castilla, e movían xa polles de redonda, acabábamos de entrar, era hora de por recreo. Íbamos por recreo cando íbamos a poñer as sidras, a poñer os cabazos, a finca, entón día. Eu non aprendi maestro e maestra, e un día estaba ela, outro día estaba ele, e maestra era propia era ela, pero ele tamén viña ás veces ali, tamén estaba con nós, e daba os sonos na mesa, e iba, mentras tanto, andaba ali con os ollos. Ainda falamos en unhas garrachas outro día, ainda falamos no contes, na Josefa, cando iba a Delia Paulo, e me punha as arrolladores redondas que acabábamos de entrar, e aquela puñetera iba ali, eu anduve, pero fui un pouco activa a escola. Estuve nestos 13 anos ou 14 anos, todas esas cousas que había antes, cousas así, non había grande estudo, Teu abueliño sí que estudiou bastante, tamén en escolas, pero sabía moito.
cuentas não havia que não havia ele era listeiro dos barcos, todos fazia as contas os homens, todos. Ele levava os cartos, ele partia os cartos sempre não se namorou nunca, não adquiriu nenhum cento, ao contrário que os amigos marinheiros, se lhe sobravam 5 duros ou 10 pesetas ou assim, mas não era isso. Ele sempre traía as repanhas. Éramos 15, 20, 30, a rodalha. Não iam, fossem a rodalha, Manolo não iam. Sim, isso sim. Havia a Val, o médico Val, que era a mulher, que era dessa casa com o menino aí, Val. E a Soaje não conhecia, não, morrera, sim. A Soaje, quando eu me casei, já ia me morrer, já era andado. É que antes não havia coches para lá, em bicicletas iam, estes iam no cavalo, não, ao monte, a la Hermelo, a assistir assim, a partos, às 2, 3 da manhã, qualquer hora por esse monte, iam com o cavalo. E a Val também andou com o cavalo. Eu, para mim, foi Dom Luís, recém-casada. Dom Luís, que ainda me atendeu, a tua nai, a mim de parto. Que era muy amigo de papá, porque todo o mundo era amigo dele, porque era o patrón do barco, e cando había moito mal tempo, pois xa sonaba maçó, até o agora. Nos collíamos latas de maçó, nos sentíamos a casa vindo a Navidade. Se tuvo aquela ribeira de Vir, onde aparcaban os barcos para irem para o mar. E tinham bacalao, tinham de todo, folhas de bacalao, os fornos farinhas, nós amamos de tudo. Os vizinhos, garrafões de vinho, nós tínhamos, era muito bom. Era boníssimo, era um santuário. A minha nona e a minha sogra também eram boninhas. E a abuela do Forte, esse tuanaia, era antes. Pobrinha morreu nas mãos ainda. Estava a esperar por ele, a aspirar o último, como nos queria todos os netos, pero não os filhos de papá. Faziam minha comida para ele, eu ia levar o cestinho da comida. Todos os dias, passava a sarieira, as pernas a sangrar do vento que me traía, eu tinha nas pernas, fazíamos sangue nas pernas. Temos passado muito mal, eu trabalhei na Demação, mas e íamos todos os dias às 7 da manhã, salíamos da casa para entrar no sol. Comíamos peixe, bacalhau. Essa casa nunca faltou. A papá dava-lhe os peixes, porque mira, havia um bruxo em rodeio. Havia um bruxo em rodeio e andavam por barco. E depois dos barcos dava-lhe as merluzes assim, os rúbios assim. E para papá vinha uma peixe e para outra. A papá os barcos não nos deixaram assim, traíamos passeio. Tínhamos carradinhas para ele e para nós também. Esperábamos nós, íamos detrás da Jarita, detrás da fábrica da Jarita, que sabes, onde é o convento, aquele pinal todo caído. Nós trabalhávamos as fincas ali, íamos às 7 da manhã comer. Minha irmã Porfíria, depois casou-se, pero mira, minha irmã Porfíria, uma cesta, minha irmã Amália, outra cesta de abono na cabeça. Minha irmã Angelita não já andou mais a servir, não sabes? Porfíria uma cesta. Amália outra cesta, Josefa outra cesta, Claudino uma tina, segundo uma patela e uma palanca. De abono, pela carretera abaixo, às 7:30 da manhã, a carregar o abono para a Pajarita. E dizia que havia hecho o carrinho das caralhadas. A mitad para nós e a mitad para o dueño, pero essa finca pagábamos, essas batatas pagábamos, pero havia uma chequina pedreira, que eran dos rachotes de tirán, sea de azofra de caringa, dessas das cancelas, que tinham o barco de passagem, todos esses, lancha. É senhor que também lhe queria muito. Eu naquele fichão adorava, queria-lhe muito, porque aquela casa cai frente ao fichão, que é velha, a casa velha de pedra que há ali, saindo da poça do fichão para diante. A
aquela casa era ese home botábamos a medias as patatas. E cando eles non tiñan patatas para sembrar, a mamá puñía das que tiñamos, das vellas que nos quedaban, pois puñamos nós. E pois, cando íbamos a partir, e facemos un monte aquí e outro monte ali. Entón, había unha filla que era a donde morreu o final de meu abuelo, a Domitila. Aquela había que viralo con sempre. Este monte para quen é? É para ustedes ou é para min? As irmás non. Bueno, señora María, por Dios, que vamos a viralo con nada. Bueno, un monte. Todas as fillas que tamén tuvo moitos fillos. Serra Chota tuvo moitos. Sí. Vamos a vender unha serra ou a vender un corvo. Íbamos a Bueu a vender cebolas de plantar. E levábamos desde a nosa casa, era un día en Vilela, hasta Bueu ao mercado. Coa cesta na cabeza, ás 2 e 3 da mañá, camiñando, coas cestas na cabeza, con chuvia, vento e de todo, e agua aquello. Eran costos horribles, unha chamamos a Costa da Brueira. Pero de pedra, ¿no? Os caminos. Non, mete pé, saca pé, non duele. Ai, Dios mío. O sindicato era do Rocos. Sí. Era mariñeiros. Que foron a buscar a casa. Sí, fomos a casa, andos catado. Bueno, Manolo, eso eu non sei se vai a salir sin algún sitio, non quixera nada. Esto non sale. Sí, no, esas cousas non, porque eu hasta mirei cando papá viña no barco, viña a dormir á casa, e un día dixo mi mamá, había que cerrar as portas xa, solo había que cerrar as portas e fechar todo. Xamos coas ovellas para o monte, e viñan eses que andaban escapadillos, e dixían, mira que se van a Guardia Civil por aquí, dixían que non nos encontrastes, que non nos viran, e nos dixían, e viña a Guardia Civil, vistes que nos andamos por aquí, non miramos a nadie, non nada, xamos ovellas, que eran escapadillos, e íbamos só a casa porque había que meterse na casa. Entonces, un día viña papá do barco, do último barco, e viñan uns señores deli que traballaban en Renfe, traballaban en todos, viñan con papá para casa. E os manguitas e todos esos viñan a traballar de guerra, viñan con papá para casa. Entonces, a chegar el día de Carolo, onde collo para Tirán e onde collo para as nosas casas, e leo, na Casa Viejo, ali na carretera, E viña un irmán de Virginia, a de Cándido Depósito, aquela que era moi amiga de tía Angelita. Se chamaba Vilhelmina. E eu mirei uns macacos que non eran máis que macacos deses guardas civiles, falangistas, que eran de lá de por aí adiante, pero de que de ser. ¿De dónde vienen ustedes estas horas? Nosotros venimos, yo soy fulano de tal, y yo trabajar de casa, y luego sí, el chaval que va a tienda, mandó mi mamá a tienda también, se buscar el día de Carol. Se metió en Tobás, a buscar, pues viña, enseguida, a tienda. Cando que se marchaba a tienda viña ese chaval e dixera, onde van ustedes? Un mocoso. Voy a la tienda, que non sei que... Xa está non xa hora para la tienda. E meteu unhas patadas santas perros, que pouco, sempre eu digo, ai, que daño me fixo, que daño me fixo. Non creo que ai, xa non foi o pobrinho, xa foi un croñadinho para as patadas, pero sí, depois, xente que me aprendeu, ese enterra ese suelo, entendeu? Eso tiña os coches. Pois xa despois xa nos do Pepe e a meu cuñado fixeron o castigar. Nos remedios tamén había. Sí, e mira,
iban atrás deles, já andaban escapados, mires. Eu, cando foi que morreu o teu sogro, eu choraba moito, era un cuñado de tía Susana, un cuñado, home non hai nada. E dixome, non chores, María, non chores que lágrimas con pan, son lágrimas con pan. Pero as lágrimas que miña nai botou por aquel filliño que andaba no monte perdido, tamén cando tiña non sei cantos fillos que a muller morreu de home, sen ter un pedacinho de pan para dar aos fillos. Eu máis velhinho, pero pois ganaba dinheiro, andaba escapadinho por fin, mas nada. Vale aquela rabia, mataban así. Eso os mataban así. Eso foi horrible, eu recordar iso foi horrible. Iso foi moi malo. Depois non había que comer. Eu viña a buscar aquí na Carballera, arriba esa casa de arriba un kilo de pan de milho, viña a buscar. E dicía a miña, pan con kilo, xa non che daban máis, porque estaba a xente así a comprar un kilo de pan de milho. Nosotros, naquela época, falta de cartas non era falta das cousas, non tiña, daban che ración. No, iso, aquí a Galicia non lle tocou nada, pero de Correo Riba, non tiña madre, e aquí matábanos porque tiñan odio, coraje, e metíamos unha pedra amarrada, e para que levaban a tomar. Ai, Manolino, iso foi horrible. Eu dicimos nós que había de volver o tempo de Franco, ai Dios mío, que non volvera Manolino, o tempo de Franco que non volvera, porque aquilo foi horrible, pero Franco tampouco non sabía, era dos machotes deles, os que tilla por baranda, mataban, exploraban e facían o que les daba a gana. Non, unha Figueroa. Si a fábrica sí, pero non traballa, nin vas o traballo tampouco, non traballa nada, ninguna fábrica. Unha vez escapou un carro cargado de brosa que levábamos lá para cerca de Mazón, o cuchis. Escapou e foi me contrata aquí, que estaba a Rambla, e até que ali diante daquela que era unha bodega que había ali con miña papá, unha bodega que había ao fondo, tiña unha buraca así no medio, cando venía mal tempo. O mar iba por unha cañería para arriba. Sí. Por unha cañería para arriba, e chegaba ao medio da esa e facía ¡paf! O mar salía por ali para arriba. Agora hai edificios, agora puxeron moitos edificios. E depois ali estaba a taquilla. E foi-me contra a taquilla de bobina que era meu pai. Se a outra era meu pai, que viña de molho para casa. Levei, saquei un cacho a taquilla. Levei co carro da basura. Tenía uns carros moi grandes, máis grandes que ese, e cheios de basura. E viñan guiados por traendo as rodas, dúas solas. Non ten ese couso, e iban guiados por unha manivela que teña atrás, e me escapoume das mãos e marchou. Marchou, e rompendo un cacho a taquilla. E despois o taquillero que estaba ali, claro, mirou que era eu, mirou que... E meu pai, como fixeste, muchacha? Como fixeste? Escapoume da man, que non sei se é porque ela costou abaixo un carro de tanta aquela que viña comigo aguantando, e non aguantou, e marchou o carro, foi. Había eses peixes que hai, de mar así, que son así, teñen así un rabén, eran uns peixes grandes, estaban dibujados non é? Entón a min puñame con unha alfilera a marcar, estaba marcado o peixe, e eu un alfiler picaba, máis limpaba a oficina, e máis facía as camas dos que estaban a traballar, que non eran de por aquí, que eran comían na fábrica, así. E despois fui un cociñeira para eles. E despois caí en estado de Tobanai, e salín dali fui para Mazón. E xa antes de todo iso xa iba papá, a mañá, a mediodía, e se a noite dormía no ese, e levarlle a ceniña. 3 veces no día, podía pasar e tal, todo. Eu de 8 anos, de 6 anos e pico, de 7 anos a traía yo con tamén a comida. O con? Cando andaban no Rebordiño, que era o barco, era do Cuxón, ese barco era do Cuxón. E papá xa entrou aí, con iso do Cuxón, xa entrou de patrón con iso do Cuxón aí. E pois que puxo outros barcos máis de pasar. E despois foi para Viejo, eu de 8, 9, 10 anos, xa iba lá. E papá, si iba con papá no barco, si iba na cabina con él.
E despois, cando soltaban terra e marchaba, eu sabía as calles para ir para arriba, pero despois cando viña para baixo había veces que si, pois este non, pois a carreira non lle ven, pero miraba o mar, esta calle mira o mar, mirando o mar xa do Arbe, si, eu guiábame moito por mirar o mar, guiábame moito, si, 8, 9 anos, 10 anos, 11 anos, eu xa iba a vir, e de 14 anos xa empezou todo o andar comigo. Non, íbamos, en compañía, e os bailes. Antes o baile era na Dandreita, ali naquela que fixeron agora aquí, un señal ao entrar á dereita, no escampado onde tendían os aparellos, era a Dandreita. Chamaban a Andreita porque ela era dueña de todo aquilo, despois casou con un vecino noso, un irmán de Jaime, de Vilela. De Tito, de todo un tío de Tito, entonces íbamos para ali. Mais de Vilela iba máis ben para Cangas que por Mari. Pero poña tamén nos ten tocado aquí a feira. O baile onde está a Casa da Cultura, aí no parque aquel, tamén. Pois conocín o abuelo porque nosotros tiñamos unha finca en Adarins, ali detrás da casa de miña prima Balbina. Balbina, sabes onde vive Balbina, onde é? Balbina, no Arieiro. Sí. No Arieiro, Balbina, sí. Que ten tienda, Sí, sí. Está detrás dela, tiñamos unha finca. Sí. Entón, como tía Manuela, a min queríanme moito sempre. Traballaba moito na casa dos pais do finado, teu abuelo. Sí. Traballaba moito ali, entón eu iba a axudarlle ás tías, axudaba as tías e tamén axudaba a eles, porque axugaban o fando para labrar e para todo, que son meus ojos. Entón, empezámonos a conocer, a vez no baile e todo iso, empezámonos a conocer, e tiña outra moza, Delito Forte, pero en canto tomou confianza comigo, foi outra razón. E, pois falamos 5 anos. Non, cando foi que ele quería andar comigo, eu dixen, mire, eu non quero mozo hasta os 16 anos. Ti dixeche cando tiñas 14, non? Cando Sí, tiñas 14... cando empezamos. Sí. Dixen, non quero hasta os 16 anos, non quero mozo. Meus pais non me queren mozo, e tal, non me fixo caso. Ele veu sempre comigo. Entonces, eu, mira, non veñes comigo, non, porque cando me aventaba un chaval ao lado, xa estaba ele, dándome fora. Non me quería. Bueno, entonces, xa nos collemos así, cousa, suerte, claro. Eu iba mesmo a casa deles, non é só. Eu era un pouco, éramos boa xente, non era? Antes perduraban capital. Entón o teu sogro non lle gustaba. Non lle gustabas. Entón corría. Entón, aínda que teu pai fora o patrón do barco, fora un home moi querido, tal... E miñas tías que andaban ali dentro para todo, miña abuela e todas, estaban usando e vamos a axudarle a traballar e todo iso. A mí non me gustaba. Unha vida, sabes? Pasou mal. Quen? Teu sogro? Ah, tu home. Pasou moi mal porque o pai apertaba non lle deixaba falar. Eu estaba xente a mí e corría. Ai, para que me queres a mí, tal, entonces... Porque eles tiñan capital, non? Tiñan beijas... O capital que nos temos aí con Moña era del, porque ele quedou de 18 meses sin nai. Entón, Ai, sí, quedou sin nai. 18 meses quedou sin nai. Pero estas urxetas, estes días, estaban ya a comer, a beber. E un interito xoviendo, se lo había gente que era meu sopro, o lo mandou loco, para que le criaran un filho, ¿no? Él marchaba a todos lados, andaba na vejada, e traía as flores, enchia a casa a todas, e o filho a morrer.
Entón, meio de feliz, tía María, un día, ele mirouse apretado, e dixo a tía María, ande de feliz, se me collera os seus rapazes, eu pagaba despois. Mire, en mí non fai falta que me pagues nada. Eu, tía María criou-me como fillo dela. En mí non fai falta que me pagues nada. Eu cuido do filho, pero pediste permiso ao meu home, que é teu irmão, e pediste permiso a teu pai. Se te querem eles, com mil amores, para ir buscar o mesmo. O pai é mais cuidado. Que sim. É colher. O rapaz sempre começou a vir, a ver. O teu ano daqui foi aos 2 anos. Os 2 anos foise para cá. Foi para cá. En estado de mamá. De 20 anos. De 20 anos. Sí. 20 anos. De 20 anos. E casei-me de 20, ainda não tinha 21. Tua nai. 8 meses tiña tua nai cando me casei. Tiña 8 meses. 8 meses. E ti pasache o mal, non, naquela época? Naquela época, non. Sin estar casada, pois non era moi... Que mi madre querida non me deixou pé, ni jota muchacho, mi madre. Sí, él, tu abuelo, ¿no? Sí, pero... mi madre querida, cumpliu despois, porque ele non estaba no servicio. Na mil. Estaba en viejo na Marina, na Tea. Na Tea. Sí. A xente, a min... Daba igual. A min a xente non... Sabes quen... Saquelou o vello un pouco máis, e saquelou porque unha vez dixo-lhe un pasei por un... Ele tendía os aparellos, para cocar, buscar os aparellos, para tender no campo. Entón viñan os mariñeiros todos no mar, e eu fui levar o cesto da comida para papá. E pasei por aqueles mariñeiros, e diante do campo, e mirou-me, pero pasei eu e un fulano dixo, mi má que cachos patadas lle deron ese. O vello, ele non lle sentou. Non lle sentou como tú, sei, como un caso. Despois me lle tiraron máis, pero despois me lle tiraron. Despois, tiraron-no, miraron-me a min, quixeron-me ben o mismo, todo ben. Que a vella morría por ele. E quen decidiu de casarvos? Ai, el porque, mira, eu cando quedei en estado, ele foi xunto a papá. E dixo-lhe que, claro, que estaba no servicio, que non podía cumprir de casarse. Porque estaba no servicio e non podía... E non podía, non tiña dinheiro, non tiña nada. Que mira, Manuel, ele foi ao mar, aquela temporadinha daqueles meses que botou solteiro ainda, e ganou, nunha noite ganou 1000 pesetas, daquela, 1000 pesetas era o mundo, sí. E 600 ainda lle chegou o pai, eu dava 14 anos, nos casamos, 14 anos. Ainda estamos aquí, que vivimos, e fomos. Bueno, entón, vale, casastesvos e tal, e... Vivín 2 aniños aínda en no Forte. En Vilela. En Vilela? Na casa de mamá. Con el? Mentres non nos lebraron unha casiña, que tiñan aí xa lá, unha casiña pequena, que tiñan un arquilino, e de que nos lebraron xa con pa baixo. Esa casa está aínda? Sí, pois está polo camiño que los tiraron aínda, conforme entras para dentro do camiño aquel. Sí. Pois están as casiñas esas pequenas. Tan pequenas que as vendeu tío Celso. Tocaronlle a tío Celso. E vendeu na Celso. Pero están aquí, esas casas aquí, No, non? alá. Alá no Forte. No Forte, alá. A entrar po camiño dos tíos. E por que vos viñestedes para a Moaña? Porque tiñamos que coller o capital del, da nai. Vale, entón, e por que collestedes ese... Comprastedes o terreno ese, non? Onde fixeste esa casa? No, compramos casa e terreno, todo. Estaba feita a casa tamén? Compramos a casita, que nos deu unha caseta que había o vello, no quinteiro tuvo o pai unha caseta que había ali. Entón vendemos o pai de Flisa, aquela caseta, para axudar a comprar as casas. Costou uns 18.000 pesetas. A casa e o terreno. Estaba feita xa a casa, e facía moitos anos que estaba feita? Sí, pero era xa sabíamos, ainda nos caía a pedraza polo tillado para dentro, era unha sala e 2 habitacións. Esa nacera Esperanza cando fostades para lá? Sí, Esperanza é máis caro. E despois aquí naceu María. Meli. O sea que esa Esperanza entón onde naceu?
Esperanza nasceu na casa de mamá. E Carmen nasceu na casa de mamá. Carmen nasceu o 44... En Vilela. Vilela. Esperanza nasceu o 46. Vale, despois de que naceron, fostedes pa Forte. 2 aniños despois, que Dous nos anos criaron despois, 2 aninhos. Mira, e tiña Carme 2 aniños e tiña meses de Esperanza. Eran boiñas, hai uns madrileños que viñeron a vestir unha roupa. Sí. Señora, ten que cuidar das hijas, que nosotros las llevábamos, Las llevábamos, tiraron as fotos debaixo do canastro, están aínda de onde era o quinteiro da abuela da lado, Forte, lavando uns trapos, están ali lavando. Non, está María, a miña afillada, e máis está Chelo. E non sei se está Pacucha tamén. Pacucha parece que non está, parece que ainda non nacera Pacucha daquela, cando elas estaban lavando atrapallada toda ali debaixo do canastro. Sí. Ainda vivín alá 3 ou 4 anos, ainda estuve alá. 3 ou 4 anos. E abuelo, que quería? Un neno ou unha nena? Quería un neno. Un neno, viña chistía, era o Dios. Era o Dios, só pouquinho de ti, pobre. Porque morría por un home. Pero, bueno, quisolle ben, non? Madre mía, as fillas. Mi madre, estás parva. Cando salían polo camiño para fora, sempre iba a mirar como iba. E miraba moitas moi mudadas. Elas iban tamén, cuidadinho, que elas non faltaba nada, pero o mellor para aquelas se dicía a mi madre, quen son fillas esas? Parecen princesas e tal, e eu, mira, esas fillas, as nosas fillas son unhas misiones ao lado delas, mira, nosas fillas. Non hai quen lle tire así pola roupa. E estas a mellor van pola calle e arrastanlle polo vestido. Que quería dicir que non lle debía nada a nadie e vivíamos o mellor que podíamos. Non tíamos cartos, pero... Felices, non? Éramos moi felices. Todo o mundo ten unha corrancada, un lío, pero ele agora mesmo berraba, estulaba, e agora mesmo daba media volta para ali, se viña a melarme, a calarme, e todo. E o abuelo era caseiro ou gustaballe tamén por aí de vez en cando? Gustaballe moito, viña do mar e non se facía así como tío José, regalaba fillos, regalaba todo. El de caseiro non era, iba a tomar unha chiquita, iba a falar co xente. Non era borracho, cuidadinho. Podía ter un día unha alegreota, pero cuidadinho, que ele non se borrachaba, non? Cuidadinho, mi madre. É sano como ele solo, É facer favores a todo mundo chorou por ele. Porque lle marchou unha compañía do barrio, hasta os árboles de Monte Manuel choraron por ele. Se dejou eu. Porque era moi humano, e despois para facerche un favor co carro ou con calquer cosa unha vez, nos apartamos de rir. Josefa fixo un lume fora con unha olla, porque Josefa ali tamén tiña moitos fillos, tamén vivían como podían, todo o mundo, hoxe vive-se ricamente, podemos dicir, pero todo o mundo tiña os celulares e teres, estaba facendo caldo, e facía nunha trepia fora, unha olla grande, e volvía a chover, e tapaba a olla con un paraguas. Entón empezou, ai, Dios mío, Dios me dé a paciencia. E salta allí el deste quinteiro noso. Josefa, Josefa, que queres, Manuel, que queres? Mira, comprar a paciencia co carro para este choveu. Miras, ele está cheio de broma, está cheio de broma com estas coisas. Era moi buena para facer un favor que lle viña calquera, ai, Dios mío, lle levar un pouquinho de... A ver, vamos levar o abono onde sea. Era bastante claro, era bueno. Tiña o seu xenis, como calquera, tiña que ter unhas palabradas con ele, pero... Ui, desde 14 aninhos. Desde que era un chaval, non? El non lle gustaba moito o campo. Ai, sí. Tamén. Ui, polo campo era loco. O campo era loco, e a vella, a madrasta, a mi madre querida, vai-me ali, xa deixou moitos millos, non? Xa deixou, sempre vai-me ali, me desbasta-me ali aquele milhinho, anda, vai-me ali,
encantado da vida, sí, el campo gustaballe moito. E ademais era activo a él, e agora mesmo, se podía botalo media hora, non quería tardar a hora. Se podía acabar o día, non quería volver outro día. Era un home que moi activo para campo, para todo, para todo. Además sabía facer o arado. O arado, levantar aquel arado tan pesado. Pero gustaba o mar ou era unha cousa Sí, que... gustaballe tamén o mar, sí. Sí, gustaballe. Ele era dos primeiros, saltaba para arriba, ele era dos primeiros a dicir, pois, se temos que facer aquilo, temos que facer o outro, ele era activo co mar, gustaballe o mar, gustaballe tamén o mar. O sea, que non iba con mala gana, non, o mar? Non, con mala gana o mar era activo como calquera, porque cando hai mal tempo, mijito, todo o mundo se aquel, pero mira ti, dixolle os demais estaban a ver, sacaivos de aí, vai-vos a vir un mar, que ven un mar aí que vos vai a romper na proa, vai-vos a zapatear. Non lle rompeu na proa, rompeu no lado dele, ele máis levou os outros chimpounos a hora e ele marchou. Bueno, sabes? Pasei no moi mal, sí. Moi mal, non porque non tivera cartos, en que sea pouco xa alfabía, pero pasei no mal de todo. Tiña 46 e ele 48, no mellor de vivir. Que vamos a facer? Eu, siquiera, se estivera no cementerio, Manolo, pois estaba. Pero eu estuve en 16 anos, Manolo, 14 ou 16 anos, metida a chorar. Sempre me daba por chorar. Sempre me daba. Un día topei a Val na calle. Non sei a Val. Xa había tempo que non miraba, que foi tamén meu médico despois de morrer ao final. E díxeme que, María, que tal che vai? Eu xa mira, non sei, vamos indo. Ti indo ben non che vai nada, ti estás reventada de chorar. María, esses ollos non poden chorar máis. Sale da casa, ven. E pois empecé a ir a Portugal, así, pero as primeiras veces que fui, Manolo, foi un llanto vivo para mí, ela encerrei en min, a chorar, non me mirou nadie chorar, pero encerrei en min, eu dixo, a chorar así. Pero tamén fun unha vez á Coruña, Manolo, e o barco del, onde morrera el, venderon para a Coruña. Que fíjate ben, se eu sabía como era aquel barco. E foi un fulano que naufragou con el tamén, que non hai moito que morreu. Unha filla comprou unha casiña desas que hai aí arriba, non? Das dúas que están xuntas, comprou. E iba diante de mí, e xa me iba mirando hinchada, e dime, María, eu non quero mirar para atrás, non quero mirar para atrás, basta xa, e tal. Pero chegamos xa a Coruña, e sentín o pito dun barco. E ele estaba detrás de min, o fulano, ves? Estaba detrás de min. E sentín aquel pito daquele barco, e foi eu. Ai! Ele mirou para min. Ai! Ese é o pito do Mar do Con. Dixeme, bueno, xa está, xe, este é o Mar do Con. Dixen, non me deixas que non é, porque está ese motor que encendeu aí o pito que deu, eu tantando o Mar do Con. Pois tamén vou a mirar. Efectivamente. Eu ainda me sonaba aquel pito, porque moitas veces íbamos a unhas lolas de Fandiño a rejar a abeja de sal, onde collemos as patatas. E oías, desde aí? De noite, ás 3 da mañá, ás 4 da mañá, ás 12 da noite salíamos da casa. E salía el para encarnada e nós para rejar. A ver quen chega primeiro a casa. E aquel día estaba a tapar o buqueiro e sentí un pito no con. Eles se arramblaban no con, que viñan da encarnada para o bonito, para ir ao bonito, para ir a época así, para ir a cada do millo. E deixolle o Lola, chego outro con, mira, vamos a chegar xuntos ao portal. Efectivamente, chegamos xuntos ao portal. Eu aquel pito non se me borrou máis na vida. O barco agora só lle deron para o desguace, xa non serve, pero
A mí no se me borró más. Marido del mundo. Espera. Dos gardenias para ti, con ellas quiero decir, te quiero, te adoro, mi vida, ponle toda tu atención.